Buenas tardes. Estamos con Xulio Fontes, que acaba de inaugurar su exposición en el edificio Redeiras de la Universidad de Vigo, en el Berbés. A mí me llama mucho la atención, viendo tus obras, cómo empleas materiales diversos. Parecen trabajos hechos con material de reciclaje. ¿Cómo defines tú este trabajo? ¿Cómo defines tu arte? Vamos a ver, eu nesto da pintura, digamos, en plan serio, levo máis de 30 anos, pero desde moi neno, moi cativo xa quería facer algo distinto, sempre quise facer algo distinto. Cando era estudiante, o profesor de turno de dibuixo xa me daba un tratamento especial porque deixábame un pouco por libre, porque todas as explicacións que el daba eu despois xa transformaba. Eu recordo un detalle de facer uns traballos en perspectiva, claro, tiñamos que dominar, éramos rapaces de 12, 13 anos. Eu non conforme cas explicacións do profesor, porque facíanseme moi sinxelas, eu que sei. Eu marcharme nunha ocasión á estación do tren en Ourense, un apeadero que ao tempo cando era non estaba en Ourense, e aproveitei un domingo pola mañá, levei comigo un armado de un bló e lápiz e goma, e vi un tren que era de mercancías daquela, faloche dos anos 60, ali aparcado, e dixen, isto é unha perspectiva mellor imposible. Collín o tren cos vagóns en perspectiva hasta o fondo, que a boca dun túnel, as farolas, o andén, todo en perspectiva. Cando o día seguinte de clases presenteino, xunto cos demais rapaces que tiñan que levar as tareas que puño o profesor, o me rompía con todo, sabes? Está muy curiosa esta forma de aprender a dibujar la perspectiva. Fue un aprendizaje como espontáneo por tu propia cuenta, independientemente de las explicaciones del profesor. Pero bueno, la cuestión es cómo más adelante empezaste ya a dedicarte de un modo continuado a la pintura. A utilizar materiales e demais. Pois posiblemente nos anos finales dos 70. E era de o motivo, digamos, a base foi o visitar con frecuencia a aldea. Son da zona da comarca de Terras de Celanova, en Ourense, e o noso concello nacín ali, pero con 3 meses xa me trouxeron para Vigo, así que mira tú. Eu ali en vacacións e desde que faleceron meus pais ainda xa nin eso. Pero é unha zona que limita con Portugal, o concello, e hai unha serra que é a Serra do Leboreiro, Penegache, e é moi granítica, e a min as pedras sempre me atraparon. Eu, de neno, iba polos camiños ali na aldea e xa me quedaba cunha pedra do calquer valado, ao mellor xa lle vía un ollo, unha pedra, eu mismo xa me creaba unha figura que non existía. Buscaba unha figura, unha forma antropomórfica, porque un punto... Estabas comentando hace un momento, Xulio, que hiciste un trabajo para un concello de Ourense, una propuesta a la alcaldía, y la aceptaron, y tu trabajo fue de modo altruista. ¿Cómo explicas este proyecto? La idea, tuve 2 actuaciones, digamos, en el ayuntamiento en el que nací, Quintela de Leirao, la comarca de Celanova, de la provincia de Ourense. Xa me fun ao castelán. Pero unha primeira actuación foi no 2002, cando pintara un conxunto de 45 postes do tendido eléctrico no centro da población, na capitalidade do municipio, que foran, pois, esos postes de formigón, estaban todos, era como unha selva de postes con fíos desde a luz. Eso foi no 2002, pero agora
empecé no 2023, fixen unha especie, digamos, de museo ao aire libre na aldea, dentro da mesma localidade, na aldea na que nacín, que se chama Forsán, que en algúns tempos, na época do señorío, era a capitalidade do que o Concello de Quinteirao era Forsán. Ben, pois aí, dado o deterioro que había e que hai nas casas que van quedando abandonadas e tal, eu quixenlle dar un poquinho de luz ou eso, e falei co alcalde, propuxenlle a idea e aceptouna perfectamente, de pintar as portas todas que estaban todas tartaladas dos palleiros, dos patios, e recuperalas, dándolle colorido, e tamén. Bueno, Xulio, es impresionante la cantidad de trabajo que has ido aportando estos años. ¿Qué sientes tú cuando haces todo esto de modo altruista? ¿Qué te aporta a ti personalmente? Bueno, eu teño moito apego a... Eu non sei se é porque son unha... Sí, non, pero é que aparte eu son moi sensible. Eu son... É unha cousa vai xunguida a outra, non hai escapatoria. Desto non se pode escapar. E entonces, eso que eu desde moi neno, e eso que só estábamos aquí en Vigo, cos pais e tal, pero eu iba nas vacacións no verán, e eu, miña nai tiña, non había pérdida ningún, non había nin carretera, nin nada, nin coche, nin nada, non había peligro, non? E eu sempre aproveitaba, miña nai iba a lavar ali á fonte dali da aldea, e eu xa con outros rapaces por ali, ou como calquer rapaz a querer xogar, tal. Pero non só eso, collía a mellor un paisano maior ou un matrimonio, e eles iban alá a un campo e eu iba con eles. Xulio, después de practicar tantos estilos, tantas técnicas, me gustaría saber qué pintores o qué escultores han sido alguna influencia para ti. Bueno, uno o dos. Mira, Van Gogh e Matisse. Son mágicos los dos. Xulio, ya la última pregunta, que es quizá la más difícil de contestar. ¿Qué es para ti el arte? Bueno, pues, é unha evasión. Eu, cando teño dúas fases no tema, cando estou creando, imaginando, dándolle voltas mentalmente unha idea de algo que despois traslado ou un lienzo, ou que sea, a superficie na que represento a idea. Eso é unha cousa que, bueno, estou aislado totalmente, xa me poden clavar que non me entero. E despois xa é a segunda parte, que é cando executas o traballo, pois estou feliz, porque, home, cantar non canto, pero sí que estou feliz, para min o reloj non conta, eu penso que nos pasa a casi todo, non? É unha maneira de que, bueno, unha maneira de non pensas como o clásico das persoas según vamos avanzando en anos, que empeza a xente a barrenar en que isto se vai acabando, non. Muchas gracias por esta entrevista y hasta otra ocasión. Bueno, muchas gracias a ti. Muy bien.